Entonces, deixovos con Gonzalo Mosqueiro. Bueno, pois moitas gracias. Disculpade que chego aí un par de minutos tarde por estar todo entretenido escoitando unha conferencia na parte de enerxía e despisteime completamente coa hora. Como dicía, vou presentar, digamos, a Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga, pero, digamos, para presentar esta lei, pois creo que é moi importante explicar ben o contexto no que nace a propia lei, non? Hai que entender ben o contexto porque desde a administración se considera importante desenvolver esta lei, non? Hai un contexto físico que todos coñecemos ben, hai unha realidade territorial complexa en Galicia, hai ámbitos moi urbanizados, hai ámbitos rurais, hai moitos concellos que teñen unhas redes de abastecemento e de saneamento complexas porque hai interaccións con outros concellos, ás veces a potabilizadora está nun concello, pero se suministra auga a outros concellos. No saneamento tamén hai situacións nas que as redes de saneamento recollen augas de varios concellos para tratalas na depuradora que está nun concreto. Ben, esa realidade complexa e ademais en certa medida pois esta parte das infraestructuras, non, as infraestructuras hidráulicas pois son en certa medida o patito feo no sentido de que sempre están enterradas, é unha xestión que está pois asociada pois a algo que non luce tanto como pode ser o que sei unha autovía, incluso pois unha senda, un parque, non? Entón, eso dificulta tamén en certa medida a xestión que necesitan todas estas infraestructuras, non? Entón, ese é un pouco o punto de partida, pero que ademais toda a xestión da auga interacciona moitísimo cos ecosistemas acuáticos, con todo o que é a parte do ciclo natural da auga, non? Entón, esa xestión que en certa medida non ten un punto de partida moi favorable, ademais, ten a complexidade que se non se fai ben, ten unhas consecuencias determinantes, non? Entón, en todo este contexto, sempre aparecen ineficiencias que hai que, en certo modo, tratar de resolver, porque son ineficiencias que afectan poden afectar a saúde das persoas se non depuramos ben a auga, se non a potabilizamos ben, e tamén teñen consecuencias ambientais, non? Entón, este é o punto un pouco de partida de todo este contexto, non? Entón, con este punto de partida, o que nos plantexamos desde a administración é, por un lado, unha estrategia para tratar de profesionalizar a xestión da auga como o mellor camiño que se pode percorrer para esa mellora que se necesita nesta xestión. En esa estrategia de profesionalización, a Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga senta as bases legais para facer todo este camiño e percorrer todo este camiño de profesionalización que no fondo está xa iniciado desde fai moito tempo, digamos, non se iniciou coa lei, senón que é un camiño iniciado desde fai moitos anos, pero que esta lei aborda uns puntos clave neste camiño de profesionalización. Entón é un pouco o que vou contar na miña presentación, un pouco cal é esa estrategia de profesionalización e como encaixa nesa estrategia a Lei de Mellora da Xestión do Ciclo Integral da Auga e algún aspecto clave desa Lei de Mellora. Entón, nós somos a Administración Hidráulica, son xerente de Augas de Galicia. Augas de Galicia é unha entidade que o seu cometido é a Administración Hidráulica de Galicia, non? Temos competencias para xestionar os recursos hídricos e temos competencias para xestionar, digamos, a parte do ciclo urbano da auga, as instalacións e, sobre todo, axudar os concellos que teñen unhas competencias moi relevantes nesa xestión do ciclo integral da auga, axudar os concellos na execución de infraestructuras, nas explotacións, etc. Ese somos nós, non? Entón, a nosa visión sempre é
integral en calquera aspecto no que estemos traballando nós, sempre temos esa visión integral de que hai unha parte da auga que se desenvolve nese ciclo natural da auga, que todos conhecemos, e hai unha parte da auga que unha vez que se cata, pois se desenvolve no ciclo de uso da auga, non? Que a través desas infraestructuras que existen, de captación, de potabilización, de uso, de depuración e de devolución ao medio hídrico. E o punto, digamos, en común deses dous ciclos sempre son os ecosistemas acuáticos. Por iso, o noso principal objetivo sempre é que eses ecosistemas acuáticos estean en bo estado, porque é a forma de garantir que os dous ciclos funcionen adecuadamente. Se temos os bons ecosistemas acuáticos, a parte natural, pois está ben, pero tamén é a maior garantía para que o ciclo de uso da auga funcione ben. Esa é a nosa visión, non? En todos os aspectos que desenvolvemos, tanto na planificación, en aspectos de ordenación, de xestión, de axuda aos concellos, de execución de infraestructuras, de explotación, etc. Esa é a nosa visión. Ese é o punto de partida de calquera cousa que facemos, pois tamén dese camiño que estamos percorrendo de profesionalización da xestión da auga. Entón, claro, neste camiño, pois temos retos, como todo o mundo, non? Hai retos asociados ao cambio climático, no sentido de que o que estamos vendo do cambio climático é que está, en certa medida, intensificando as situacións de escaseza de auga e as situacións de inundacións. E iso complica aínda máis a xestión, non? Entón, pois ese é un dos grandes retos de como xestionar todas esas situacións, non? Pero tamén temos o reto de acadar unha boa calidade das masas de auga, unha boa calidade da auga, non? Ese objetivo de que os ecosistemas acuáticos estean en bo estado, non? Pois ese é un dos grandes retos que temos e que abordamos con este camiño de profesionalización. Temos tamén o reto de que en Galicia, pois, como se dicía antes, non é o mesmo a parte máis urbana de Galicia, por exemplo, o todo o eixo atlántico, que a parte máis rural. En certa medida, hai que garantir unha xestión equitativa. Non ten por que ser a mesma xestión, pero que sí que, de algún modo, todos os veciños, independentemente de onde vivan, teñen unha garantía de que os seus sistemas van a estar ben xestionados. Pois ese é un reto moi grande para nós. E despois temos o reto de que temos unha cidadanía, unha sociedade que cada vez quere participar máis nas decisións que se toman. A xestión de auga é complexa, é moi complexa físicamente, por todas as implicacións que ten. Entón, digamos, abordar o reto de como pode participar a sociedade implica unha maior educación ambiental, buscar mecanismos para que esa participación se leve o sitio correcto. Pois iso é un grande reto para nós tamén, non? E como abordamos os retos? Bueno, pois os abordamos con esa visión integral, non? Esa visión integral na que nós creemos que unha forma boa de mellorar todo isto é tratando de profesionalizar nos os técnicos que traballamos en Augas de Galicia, ter un maior coñecemento, coñecer todas as ferramentas que existen, as implicacións legais que teñen cada unha das situacións, aproveitarnos dos avances tecnolóxicos, que en materia de auga son moitos, aproveitarnos de toda a modelización numérica que existe, dos sistemas inteligentes que existen, a inteligencia artificial, é dicir, aproveitarnos de todos os mecanismos que ofrece innovación. Pois eso para nós, claro, esa profesionalización interna, establecendo criterios técnicos obxectivos para cada un dos aspectos que teníamos que abordar, con todas esas vantaxes que ofrece agora mesmo, esas solucións que existen no mercado, e fundamentalmente, digamos, incrementando o coñecemento para que as decisións que tomemos sexan baseadas nos criterios en un coñecemento correcto do que está pasando, que nos permita facer boas diagnoses do que está pasando e a partir de aí determinando solucións. Eso internamente, pero digamos, esa profesionalización tamén temos que levala ao resto da sociedade, a todos os sectores da auga, temos, digamos, ese objetivo de tratar de profesionalizar
non só Augas de Galicia, senón, digamos, o que é toda a xestión da auga, incrementando ese coñecemento na medida do posible, pois establecendo criterios, directrices para que todos os concellos que o queiran, non, pois poidan facer as cousas pois con esa base técnica axeitada, e tamén, bueno, pois de algún modo transmitir á sociedade os criterios fundamentais de funcionamento da auga para que se queren participar nesa xestión, non? De algún modo, pois que o fagan con un mínimo fundamento, non? Entón, ese é, digamos, un dos grandes retos, non? Na seguinte diapositiva vou mostrar un exemplo de cousas que pasan nos sistemas, por exemplo, de saneamento, non? Para que se vexa un pouco toda a complexidade e como estes retos pois se poden concretar, non? Entón, por exemplo, nun sistema de saneamento de moitos concellos de Galicia, pois o que pasa é que temos un río e varios concellos que están máis ou menos cerca uns de outros, cuns determinados usos da auga, eses usos da auga pois se teñen que recoller a través de colectores. Claro, como a geografía é complicada, pois hai moitos bombeos, non? Que ao final pois todos eses bombeos pois conducen a auga cara a unha depuradora que ten que cumplir unha legislación existente que é moi complexa, non? Entón aí pois empezan a aparecer problemas do tipo de que pois de repente pois se quere crear unha urbanización nova que o mellor que as instalacións existentes pois non previron inicialmente. Entón hai que abordar a capacidade de depuración, se se pode optimizar a depuración existente para asumir esas novas cargas, eses novos volumes de auga. Pero despois resulta que tamén se quere instalar algunha industria, é dicir, hai novos usos ou incluso gandería, non? Que de algún modo pois acaba tamén conectado neses sistemas de saneamento. Entón, bueno, pois temos un sistema de saneamento que en principio estaban pensados dun modo e que ao longo do tempo pois se van complicando e tenen que abordar outras necesidades futuras para as que en principio non estaban pensadas, e empezan a pasar cousas, non? Empeza a pasar pois que ademais pasa o tempo, non? E as propias instalacións se deterioran, empeza a haber entradas de auga nesas redes, entón acaba chegando moitísima máis auga a depuradora que se preveía inicialmente, non só por eses usos, senón por esa ineficacia, non? Porque pois, as instalacións permiten a incorporación de auga limpa en certo sentido, auga que ven directamente de regatos, de infiltracións, augas blancas. Entón é importante todas esas entradas de auga telas mínimamente controladas. Para iso é moi importante pois, o coñecemento, é dicir, a monitorización, ter sistemas que nos permitan ter ben controlado o que está pasando nas nosas redes. De algún modo, todas esas novas conexións pois temos que telas, o xestor desa red ten que ter o coñecemento do que está incorporándose a esa rede. Para iso están establecidos pois, que ten que haber uns permisos de vertido ás redes de saneamento, ten que haber uns controis deses vertidos. Ben, pois este é un pouco, digamos, a realidade que nos atopamos na rede de saneamento, e para afrontar esa realidade, pois nos creemos que a estrategia é a profesionalización, non? E un pouco o mesmo ocurre nos sistemas de abastecemento, non? Que pois tamén temos sistemas de abastecemento que bueno, pois que son complexos, que tenen redes de abastecemento que en xeral pois son redes antiguas, pois que as redes de abastecemento se foron orixinando fai moitos anos, que hai que invertir nelas, se non se inviste nelas pois temos moitas perdas de auga, moitas fugas, non? Entón, iso hai que controlalo porque son entradas de auga, saídas de auga da rede que, aparte do gasto que ocasionan, pois que alteran totalmente o ciclo natural da auga, porque estás metendo nunha parte artificial unha parte artificial do ciclo, pois a auga que o sitio onde teria que estar é o propio río, non? Entón, bueno, pois todas esas tamén son ineficiencias que aparecen nos sistemas de abastecemento, e para as que nós creemos que a clave está en esa profesionalización, no sentido de coñecer ben o que está pasando, coñecer as ferramentas para xestionar todas estas situacións e aplicalas e desenvolvelas adecuadamente, non? Entón, esta
Entón, esta estrategia de profesionalización, pois nos a estamos abordando con varias accións, non? Que de forma resumida pois aparecen aí, non? Que son, por un lado, mellorar a gobernanza da auga. Hai situacións onde hai moitas administracións, moitos axentes implicados nesa xestión. Hai que ter criterios clave de como facer a xestión para que cada un saiba o papel que ten que desenvolver, as súas responsabilidades, vale? Pois iso é, non, esa mellora da gobernanza. Necesítase moita planificación no sentido de analizar antes de que ocurran os problemas, non? E tratar de anticiparse a eles, analizando que pode pasar, prevendo as solucións antes de que o problema este aí encima da mesa, non? Esa planificación pois ten que ser tanto autonómica como a nivel de cada un dos sectores deses sistemas de abastecemento e de saneamento, non? Os concellos que, ao final, pois teñen moitas competencias en materia de abastecemento e saneamento, non teñen, en xeral, moita capacidade, nin económica, nin técnica para afrontalos. Entón, necesitan apoio, pois é outro dos retos, non? E das accións que temos emprendido para mellorar nesta xestión, non? E, en moitos casos, o que se necesita é executar infraestructuras, pois esa é unha acción das que estamos desenvolvendo, non? Pero tamén é moi importante ter normativa clara, criterios técnicos claros para afrontar esos problemas, e tamén levamos anos desenvolvendo normativa, desenvolvendo criterios técnicos, non? A formación é outra das accións claras para que todos os que traballamos de algún modo na xestión da auga, pois teníamos a formación axeitada para o traballo que temos que desenvolver, non? Outra das accións clave é a digitalización e monitorización, no sentido de son infraestructuras que hai que coñecer con moito detalle como están funcionando. A forma de facelo pois é tendo sistemas de control que nos permitan saber os caudais que están circulando, a calidade que está habendo en cada momento. Pois esas accións de digitalización son fundamentais, non? A divulgación e a sensibilización, outra acción importante, non? Para que a sociedade poida participar de algún modo, sexa consciente, digamos, da importancia da auga e poda de algún modo participar, non? E, claro, a partir de aí xenérase moitísimo coñecemento por distintos axentes e ten que haber tamén ferramentas para compartir ese coñecemento, non? E, bueno, en algunhas situacións, pois, a xestión, e sobre todo, digamos, en Galicia hai situacións porque onde a xestión ten que ser autónoma, no sentido de que as administracións non poden chegar absolutamente a todas as vivendas, entón, incluso neses casos, pois tamén hai que estar aí detrás apoiando para que cando a xestión do abastecemento ou do saneamento ten que ser autónoma, é dicir, cada un de nós que ten que facer esa pequena xestión pois a través de traídas veciñais ou a través de unha fosa séptica e tal, pois que transmitir un mínimo coñecemento de como que se ten que facer para que o fagan ben, non? Pois esas son as grandes accións que nós estamos tratando de desenvolver. En este contexto é onde se xurde esta lei de mellora da xestión de ciclo integral da auga que incide, marca, digamos, como a base para moitas... apoiar aos concellos para intensificar a planificación e a ordenación municipal dos sistemas de abastecemento e de saneamento, medidas que van a permitir unha mellor execución das infraestructuras, que haxa normativas directrices técnicas, formación, digitalización e compartir información entre todas as administracións, non? Entón, é neste contexto onde aparece esa lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga. Esta lei, bueno, pois o primeiro que fai é definir uns conceptos básicos para establecer, digamos, o marco de funcionamento, non? Estes conceptos básicos son moi importantes porque intentan clarificar o papel que desenvolve cada un dos axentes que interven na xestión da auga, non? Entón, na xestión da auga, pois hai administracións que son titulares de infraestructuras, pero que despois, ao mellor, non xestionan nada desas infraestructuras, entón hai que distinguir ben quen é o titular, de quen é o responsable de
prestar o servicio e quen é o que realmente o presta, non? Eses conceptos básicos pois se definen nesta lei, non? Incluso hai a veces situacións nas que hai determinadas entidades que se benefician da xestión que fai outra entidade distinta, non? Por exemplo, cando temos varios concellos conectados a unha rede de saneamento, pois ao mellor a xestión a fai un concello, pero o beneficiario é outro concello distinto, non? Pois ese marco fíxase na lei e é importante para ter claro o punto de partida, non? Entón, hai eses conceptos básicos que permiten pois clarificar en certa medida pois situacións como as que veíamos antes, non? Onde hai concellos distintos pero que comparten de algún xeito infraestructuras e comparten de algún xeito xestión, non? Entón, claro, a forma de facer esta realidade pode ser xestionar de moitos modos posibles, non? Por exemplo, neste caso temos 3 concellos que en certa medida comparten instalacións. Cada un deses concellos pode xestionar as infraestructuras pola súa conta, podese crear algún tipo de entidade supramunicipal para esa xestión. Bueno, pois todo isto abórdase nesa lei, non? De un pouco cales son as formas de realizar esa xestión e os mecanismos para realizar esa xestión, non? Tamén nesta lei, no relativo ao saneamento e depuración, introduce uns conceptos que xa están na legislación, pero digamos, afonda un pouco nuns conceptos que xa están na legislación que son moi importantes. En saneamento, o punto de partida non son os concellos, vale? Sobre todo, digamos, en realidades como a galega, con esa complexidade, o punto de partida non son os concellos, o punto de partida é a aglomeración, é dicir, o conxunto de poboación, actividades económicas que están conectadas a un mesmo sistema de saneamento e a unhas instalacións de depuración común. Vale, entón, esta lei, unha das cousas que fai é establecer un procedimento para definir esas aglomeracións urbanas en toda Galicia. Bueno, xa están definidas desde fai tempo, pero, digamos, adaptalas á realidade actual. Se definiu fai máis de 20 anos e que adaptalas, non? E tamén afonda nunha figura moi importante que o ente público representativo dos municipios. Nesa aglomeración ten que haber unha entidade que represente os concellos que, de algún modo, pois é o responsable de que eses sistemas de saneamento e depuración funcionen ben, vale? Todo isto parte dunha legislación europea que establece que ten que haber esas aglomeracións urbanas e ese responsable. Entón, de cara a Europa, sobre todo, pois temos que ser capaces de definir quen vai ser o responsable da depuración nos concellos de Galicia. Moitos casos, pois será o propio concello cando non haxa interaccións con outros, pero neses outros casos complexos onde varios concellos comparten instalacións, esta definición é moi relevante, non? É un dos aspectos que se abordan na lei pois como unha medida de ordenación e con un procedimento concreto para esa definición que partirá dunha proposta que faga a administración hidráulica con audiencia dos concellos, que son os máximos interesados, e finalmente unha aprobación, vale? Pois este é un dos aspectos clave desta lei, non? E con estas aglomeracións pois vai estar claro pois quen é o responsable e que vai estar claro, digamos, cando haxe algún problema, pois ese responsable terá que consensuar cos concellos pois as medidas que se vayan a adoptar para resolver ese problema, non? Entón, bueno, pois estas son medidas tipo de ordenación que aparecen nesta lei e que son moi relevantes para avanzar nesta xestión profesional da auga, non? Que máis, vale, pois establece tamén a lei que ten que haber moitísimo máis control sobre o que pasa nos sistemas de abastecemento e de saneamento. Ten que haber, pois, por exemplo, nos sistemas de saneamento un control analítico de todas as depuradoras grandes para ter claro se se cumpre ou non se cumpre a normativa europea, e se non se cumple, pois haberá que tomar medidas para cumprir, non? Con uns prazos determinados, orzamentos, bueno, pois eso se establece na lei, non? Como parte das medidas de ordenación. Como dicía antes, nos sistemas de saneamento
está vendo, o sea, foron pensados no seu día de un determinado modo, pero ao longo do tempo pois aparecen ineficiencias ou aparecen conexións que non estaban previstas inicialmente. Todo eso ten que estar tamén ben controlado, pois a través deses permisos de vertido a redes de saneamento, o control dos propios vertidos a rede de saneamento, igual que hai control de vertido dos vertidos que se fai desde unha depuradora ao río ou ao mar, pois ten que haber tamén un control dos vertidos á propia rede de saneamento, porque iso é a clave, non? Para que as depuradoras funcionen adecuadamente e se verta ao río ou ao mar, pois cumprindo os parámetros que hai que cumprir, non? Entón, para todo iso, a lei tamén establece que a administración hidráulica ten que desenvolver directrices, é dicir, criterios claros de como facer todo ese control, e os responsables desa xestión pois tenen que levar a cabo eses controles, cumprindo esas directrices. Tamén na lei se introduce outro aspecto relevante, que é que as infraestructuras, unha vez construídas, ao longo de tempo se van deteriorando. Entón, o titular desas infraestructuras ten que facer revisións periódicas do estado desas infraestructuras para investir nelas e garantir que sempre que a súa vida útil sexa a maior posible, para non ter que estar constantemente facendo os afeitos, que o objetivo é tratar de ter as infraestructuras existentes na mellor situación posible. Bueno, todo eso son medidas de ordenación que se introducen na lei no relativo ao saneamento. Bueno, aí como gráficamente o titular das infraestructuras ten que facer revisións periódicas das súas instalacións e comprobar que están funcionando exitadamente, se non ter programas de mellora. O responsable do servicio o que ten que controlar eses vertidos ás redes de saneamento e ter plans para reducir as entradas de augas brancas a esas redes de saneamento. No caso das depuradoras pequenas, desde esta lei tamén se impulsa que a depuración sexa extensiva, é dicir, naquelas aglomeracións pequenas onde haxe espacio, pois o ideal é non ir a depuración compacta, senón ir a depuración basada con sistemas baseados na propia natureza, que sistemas máis extensivos. Pois iso tamén se impulsa con esta lei, e con esta lei tamén se impulsa que haxe un maior control do que está pasando en todas as redes de saneamento. Que máis medidas? Pois tamén na lei tamén se introducen medidas de aforro enerxético para intentar que a explotación de todos estes sistemas sexa o máis económica posible. Pois isto tamén se impulsa coa lei. Bueno, de algún modo, na lei tamén se impulsa que a explotación de todos estes sistemas de abastecemento e saneamento sexa económicamente sostible, é dicir, hai que tomar medidas para a recuperación dos custos e que realmente o que custa explotar as infraestructuras se repercuta sobre o que se beneficia desas infraestructuras. Pois isto tamén se introduce na lei. E por último, na lei se ofrece a opción a aqueles concellos que necesiten de que a xestión dos seus sistemas de abastecemento ou de saneamento o faga a administración autonómica, porque hai moitos concellos que teñen máis dificultades técnicos, pouca masa crítica, porque son concellos máis pequenos, ofrécese a opción a que trasladen ese ámbito de xestión á Xunta de Galicia para que a realice a Xunta de Galicia. Entón, isto é máis ou menos a prestación do servicio por parte da Xunta de Galicia está, digamos, na lei escrita como vai ser, basease nesa profesionalización, é dicir, con coñecemento do que está pasando neses sistemas e cumprindo toda a legislación. Isto é basicamente o que ofrece a lei para mellorar todos estes, esta parte do ciclo integral da auga
que o objetivo desta lei neste contexto de profesionalización que é, bueno, pois ao que nos dedicamos nós, vale? Entón, bueno, pois pouco máis, bueno, estes son como exemplos gráficos o que ofrece a lei, pouco máis. Pola miña parte, pois nada máis.